Aí o tedes. Cousas de Farruco. É fácil de ler. Ten 100 e pico páginas. Pouquiñas. 155. E non leva dibuixos. É a vida de Farruco, do personaxe. Non, é... Pois non. O Pois meu- a primeira non. pregunta, toma. Non, é o meu personaxe contando as súas historias, as súas caralladas, que durante casi medio século andivo por camiños, corredoiras, con gostras, aldeas, festas, romarías, povos e cidades. Pero xa non sei se é máis espectacular a historia de Farruco ou a historia de Xosé Luis Bernal. Aí xa eu teño dúbidas, porque tampouco sei eu quen son. Incluso a miña pobre naiciña que tiña 90 anos me dicía Farruco, dicía mamá, José Luis. No, eres Farruco. Entón xa me papou o personaxe tanto que xa non sei quen son agora. Pero Xosé Luis Bernal estivo no calabozo. Estiven moito máis alá do calabozo. Cando estiven en Monte la Reina facendo a milicia universitaria, fun sometido a un consello de guerra. Perdón? Consello de guerra que logo... Está falando en serio ahora? Total e absolutamente... Consello de guerra. Cando fala José Luis Bernal, fala en serio. Consello de guerra que ano? Que ano é eso? Polos décadas dos 60. E que fixeche para que che fixeran un consello El de guerra? caballero aspirante oficial de complemento será sometido a un consejo de disciplina militar por cometer actos de falta de respeto en la persona del teniente coronel, quebrantamiento de resto, injurias al jefe del Estado, injurias al emblema de la patria, cantos subversivos después de silencio, alternar con la clase de tropa. ¡Pum! Pero vamos a ver, vamos a ver. Pero, en definitiva, que fixeras ti? Pois todo eso, Pero que fixeras? pero que querías que fixera máis? Xa non había. Pero con quen te metiche? Pois mira, fun tan atrevido que naquela época donde casi facer un comentario, unha crítica era pecado, cheguei a decir su excremencia, el jefe del establo, organiza consejos de misterios en el Palacio del Parvo. Joder. O sea que, cara, E iso meteronte no calabozo? no calabozo e fun sometido a un consello de disciplina militar. Como saliche de aí? Pois estando na cárcel militar, escribinlle unha carta a súa eminencia reverendísima, don Fernando Quiroga Palacios, cardenal arzobispo de Santiago de Compostela, que decía máis ou menos: eminentísimo señor, una oveja de su rebaño se va para el carallo. Implore a Dios por mí, si es que existe, se ella por encima poniéndole en dúbida la existencia de Dios. Y acompaña a mi pobre madre en los terribles momentos de dolor que la esperan. La falta de perspectiva de mi vida, en mi vida, me hizo cometer actos contra la disciplina militar. Seré sometido a una difícil prueba. No podré soportarla. ¡Pum! Besa su sagrada púrpura la oveja negra de su rebaño. Pero escribiche eso ao cardenal? A don Fernando Quiroga Palacios. Pues sí, Quiroga Palacios, o cardenal de Santiago. Don Fernando Quiroga Palacios, ¿y qué pasó? cardenal arzobispo de Santiago de Compostela. E chegou a carta? Chegou a carta, Palacio Arzobispal, Plaza de la Inmaculada, Santiago de Compostela. Chegou a carta e tardou en salvarme o tempo que tardaba o correo. Chamoume o coronel do campamento, que era galego, unha gran persoa, só tiña de malo o apellido, chamábanlle Carnicero, pero era bo. E díxome, vos padriños estés ti en Compostela. Entón degradáronme de cabo primeiro, digo de alférez a cabo primeiro. Pero quitaronte do calabozo. Quitaronme E tu do chegaste a calabozo. conocer ao cardenal Quiroga Palacios? Cando salín do campamento, pedín audiencia. Non, mellor dito, non pedín audiencia. Fun ao Palacio Arzobispal e dixo o porteiro, pero usted tiene audiencia? Me dije, no, non teño audiencia. Pues si no tiene audiencia, non sei se podrá recibirle. Un momento que llamo a su secretario. E veu don Camilo Giratrio, que era o que no linguaxe litúrxico chamábase o familiar. Dice, ¿y luego usted qué quiere? Dice, no, es confesional. Pero bueno, díganme por lo menos su nombre. Dije yo, José Luis Bernal. ¡Hombre! La oveja negra del rebaño.
E recibeute o cardenal? Recibiume o cardenal no Salón dos Retratos. Teña unha voz, falaba así, su eminencia reverendísima Santiago de Compostela, María Santísimísima, falaba todo mísima, el apostolísimo e tal. E dicía, mira, tienes que tranquilizarte, hijo mío, esa fuerza, ese ímpetu que tienes, utilízalo para ayudar al prójimo, para apoyar a los demás e tal. E mentras falábamos, o cardenal fumaba en secreto, e sacou unha petaca, e gusta. E le dije yo, es que eminencia reverendísima, no sé liarlo, se lo lío yo. Lió un pitillo, dijo, ensarímelo. Claro, non sabes aquelo que se ensaribaba o pitillo. É que nunca fumé porro, non sei. Ensarímelo. E dixe yo, ensarímelo usted que tiene salibra sacrosanta. E díxome, cálmese ya, Pero bueno, Pero salvoute dunha boa, Cando morreu, que está enterrado ao lado do Pórtico da Gloria en Santiago de Compostela, esperei a que se desfixera toda a parafernalia, caballeros de la Cruz de Malta, caballeros del Santo Sepulcro, caballeros de la Orden de Santiago, caballeros de non sei que, caballeros de non sei canto. Inda por encima tiña, en aquel momento, por un concordato ca Santa Sede, tiña honores de capitán general. Gustan as nenas, canas de ona, gustan as nenas, a min tamén. Bueno, será máis. Non vale nin para ir á resistencia, Ferrero, cuidado. E cando se desfixo toda a parafernalia que deu ali cun ramallo de flores silvestres que collera no Monte Pedroso, e a miña beira había un velliño chorando. E entón, usted quería moito, señor. Xo, me cajo na vida, me cajo na tos. Este home a min dou unha vida. A min pagábame carallo cada mes, iba ao palacio e dábame 300 pesetas. Se pois a min sacoume dunha boa, sacoume do ayún. E entón collín o meu ramallo de flores silvestres e dice, adiós, padriño, e botellos encima. E o outro tiroulle unha flor e dixolle, adiós, industria. Eu que te conozco ben, presumo de conocerte ben, estar moi contento deste libro. Sí. Estou moi contento porque ese libro, aparte de que o escribiu, como dixen antes xa, o meu fillo artístico, pois tamén me dá opción de que eu poda colaborar e hai unha segunda parte onde eu colaboro pois con traballos que estiven facendo nas radios galegas durante moito tempo. É un pouco, eu que sei, o final non, pero a vida de dun velliño que andiva por povos, por aldeas, contando historias, e agora douse por escribilas. E como se dou por escribilas, pois eu apoyeino, o axudo, e está contento. Hai moita xente que... Hai moita xente nova, como mellor ahora non se está vendo, xente moi nova, sobre todo a esta hora, non? Que van ser as 12:30, e que ao mellor non conoce a túa historia. Este home foi o gran cómico deste país, o primeiro gran cómico. Ahora hai moitos cómicos, moitas cómicas, por sorte, eu creo que hai esta boa época para a comedia, pero este señor, eu creo que foi dos primeiros que andaba polas aldeas, polas festas, polos sitios, contando os seus contos, contando os sitios, e os primeiros cómicos, o primeiro cómico, que non se ganaban cartos como se gana ahora. Mira, recordo que unha vez houve unha tertulia na radio e estaba o Xestal, o difunto e ben querido Xestal, e dixo, desde que Farruco chegou ás festas, por fin xa empezamos a ganar algo, porque antes íbamos pola mantida. Sí, Xestal iba, o sea, non cobraban. Iban pola mantida, chegaban llenes a mantida, por, bueno, dabanlle unha merenda, dabanlle algo, pagabanlle gastos, pero non cobraban. E cando eu cheguei a subir os escenarios, empecé a, bueno, se a xente se divertía e eu ofrecía un espectáculo, normal era cobrar algo. Se, pois, gracias ao Farruco, empezamos a ganar algo.
Pois se teñades a idade que teñades, se podedes coller este Couser de Farruco, merece moita pena. É a historia dun gran personaxe, dun gran cómico. E para nós é un honor que estiveras hoxe aquí en Land Rover e que estés tan ben. Bueno, ímola virando. Está moi ben. Aplauso grande para Xosé Luis Bernal Farruco.